A carne de porco celta xa é considerada un manxar. Os veciños de Sarria poderán saboreala durante toda a ponte. As xornadas gastronómicas son desde o día 4 ao día 10. Do día 4 ao día 9 hai dos primeiros e dos segundos todos os días a elegir. O domingo vais a cerrar con un cocido completo, con sopa, postre, piño, café, son 24 euros. Entre os pratos atópase un caldo de osos, costela, agulla ou frebas, pero a característica deste produto que agora conquista Sarria non é a súa preparación, senón o seu coidado. É un porco que ten moito menos carne, pero ten moito máis sabrosa, a alimentación é de campo, a base de bellota, castaña, cereal, e é un porco, a carne ten unha jugosidade totalmente distinta ao outro. Quizá teña un pouco máis de grasa, pero ten moito máis sabor. Dende a Fundación TIC apóiase a promoción deste produto autóctono a través do convenio coa Asociación do Porco Celta, unha carne que algúns non se creen a súa orixe. Hai xente, ao mellor de fora, que casi dice que non é porco, que o porco que non sabe así. Unha boa comida que pode rematar cun pouco de queixo con marmelo que dé o toque doce.